Ola, estou aquí con... Fran. E hoxe voulle facer unhas preguntas sobre a chegada de restos de Castelao a Galicia. En que ano e onde foi? Foi no ano 1984, foi en Santiago e esperamos os restos de Castelao no aeropuerto. Que pasou? Pois estuvamos durante varias horas ao sol esperando a que chegaran os restos de Castelao. Os cales se retrasaron e despois de que pasou todo contáronnos que houve unha amenaza de bomba en Madrid, que era mentira. Por que estabas ti ali? Porque perteneció ao grupo de baile de Rianxo e fomos como representantes de Rianxo a parte dos políticos. Que fixaches durante esa xornada? Esperar e bailar e estar ao sol, que foi un día moi caluroso. Que sentiches? Pois non o recordo porque tiño 11 anos e non me dou de conta. O que sí seguro que estaba cansado de esperar porque retrasouse horas. E o pasaches ben ese día? Non, porque estaba aburrido. Espera. A calquera rapaz de 11 anos esperar 2-3 horas non lle parece divertido. Vale, pois moitas gracias. Nada a ti.